Son moitos os equipamentos que ten implantado a Lonxa de Ribeira nos últimos anos para mellorar a eficiencia das instalacións e as condicións laborais dos traballadores. A directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro tivo ocasión de comprobar de primeira man estes investimentos, aos que o seu departamento ten destinado máis de 450.000 euros. Estábamos vendo investimentos que entre os anos 2022 aproximadamente e 2024 ascenderon a un total duns 450.000 euros en maquinaria. Me estaban ensinando agora, pois, entre outras, a máquina clasificadora do polvo, que lles permite facer unha labor moito máis áxil, moito máis rápida, a hora de etiquetar e a hora do prezo, de fixar o precio, de clasificar o polvo. Me estaban ensinando o silo de xeo, me estaban ensinando as distintas máquinas fregadoras, barredoras, bueno, todos os investimentos que se fixeron que redundan nunha mellora pois na eficacia e na eficiencia do que a propia lonxa e unha mellora tamén das condicións de traballo pois de todas as persoas que traballan na Lonxa de Ribeira. Tras o percorrido pola rula, a directora xeral mantivo un encontro co patrón maior e outros representantes da confraría, que lle trasladaron algunhas demandas relacionadas coa formación ou a necesidade de contar con semente para mellorar a produtividade dos bancos. A tema de cursillo de formación, que é moi necesario, últimamente estes últimos anos estamos facendo moitos cursos porque hai moita demanda de cursillos, e despois tamén a directora vamos a pedir tamén un pouco para a semente para intentar para a regeneración dos bancos, non? Este ano non tivemos ocasión porque non había para todos, era moi difícil, sabíamos que o que estuvo pasando en todas as rías, co tema das riadas, das xuvias, pois nada, para o próximo ano teremos que fazer.